Un goberno que é especialista en eludir responsabilidades e ata en escapar do seu propio pasado, pero que non pode negar é que vostedes gobernaron durante o período democrático 27 dos 32 anos de democracia neste país, e a realidade que vivimos neste país é en gran parte responsabilidade súa, e a realidade que vivimos no medio rural e no monte galego é tamén en gran parte responsabilidade das súas malas políticas. Mire, dende o ano 91 gastáronse máis de 1.700 millóns de euros na loita contra os lumes. En ese mesmo período ardeu a superficie equivalente á provincia de Ourense. E lonxe de invertir a tendencia en gastar moito en extinción e pouco en facer do monte un lugar rentable e generador de emprego e de riqueza, cada vez gastamos máis en labores de extinción. Este ano, a previsión dos orzamentos é incrementar 11 millóns de euros a partida da loita contra o lume. É nun sector, o sector forestal, que factura 500 millóns de euros. Un auténtico despilfarro. É un despilfarro porque é unha política ineficiente, señora conselleira. Política ineficiente a loita contra o lume, que fai negocio a costa do lume. Se haga Traxa, Inaerna, Tutecnia, Osgés, Protección Civil, AUME, Vigadas, Municipais e Consorcio de Bombeiros. Todo isto intervén na loita contra os lumes, señora conselleira. Política ineficiente. Non conseguiron vostedes facer do Monte Galego un lugar para a creación de emprego e riqueza, así o dimos os datos. E o cénit desta política ineficiente son as Brigadas Municipais para a loita contra incendios. Brigadas Municipais para seguir facendo a política que vostedes son expertos en facer nos concellos galegos, que é a política do caciquismo, de dar emprego aos amigos como se foran os cartos públicos dos alcaldes do Partido Popular. Ese é o gran objetivo. Se non se explica que estas brigadas municipais o coste de desbroce por hectárea multiplique en moitas ocasións 10 veces o precio de mercado de desbroce por hectárea. Cada hectárea que desbrozan estas brigadas costa en moitos casos 6.000 euros, señora conselleira, botando as contas. Un esperpento, unhas brigadas que teñen que facer unha labor de prevención e que se contratan para traballar en agosto, setembro, outubro. Esa é a política chapuceira da súa consellería nos lumes. E ainda por riba desta ineficiencia, nos cremos que isto pode traer problemas, posto que son asignados fondos do FEDER para subvencións finalistas, os concellos non teñen propiedades propias para desbrozar, e queremos que isto pode traer problemas en Europa a nivel da oficina antifraude. Queremos que nos aclare a ver se isto si é posible e pode pasar con a Diputación de Ourense, que hai xa que devolver diñeiro por ser. Moitas gracias, señor Sánchez.